Os veciños de Tragobe en Cambados están preocupados e enfadados. Hai máis dun mes e medio que nun eucalipto próximo ás súas vivendas instalouse un niño de vespas velutinas. O problema é que estaban a ver meu home sentado, mirou, fijouse no árbol e era unha cousa pequena, 2 meses ou máis. E nada, non fa nada, e mires que é unha pelota como o mundo, é grandísima. Nós temos un chisme para mirar e está tudo inundado delas. E aquí os veciños tamén lle están atacando. Neste tempo o niño non parou de medrar e a preocupación dos veciños tamén se incrementa. Nunha casa pegada á finca na que está o niño vive un neno alérxico ás picaduras de vespa e estes insectos xa protagonizaron outros ataques na zona. Claro, e a mí tamén, que tú me queres soltar a mangueira e botar a correr, como non vou estar preocupada? E tamén atacaron o can meu tamén. Teño un meniño pequeno, se lle pasa algo ao meniño, quen se vai responsable? Me entendes? Por avisar non foi, pero non me fan caso. Mentres recorren a remedios caseiros, denuncian que xa deron avisos á Xunta, Mancomunidade e Concello, pero que ata agora non recibiron ningunha solución. É que sí, que viñan a vir, que había 6 ou 7 para sacar co dron, e que despois que se me avisarían. E resulta que ahora enterme, que non hai moito que me enterei, que me dixeron que non podían baixar co dron porque é casco urbano. Dixo, ai, sí. É para meter multas por galpóns e por cousas así de tellados, eso corre, para aí non hai nada. Aí poden soltar os drons. E que a altura a que se atopa o niño a uns 40 metros nun eucalipto fai que os medios que existen na zona sexan insuficientes. Nosotros podemos llegar a 30, casi 40 metros de altura, pero es que esto está mucho más alto. En la punta de un eucalipto las avispas van aprendiendo y estamos mirando ahora cómo técnicamente podemos quitarlo. Por iso, dende a Mancomunidade explican que haberá que recorrer a solucións máis imaginativas para rematar coa situación que viven estes veciños de Tragobe. Estamos probando técnicas, miramos la posibilidad de hacerlo con un dron, estamos mirando también con una columna de agua de un camión de bomberos para que caiga y después debajo ya se encargan los técnicos de hacerlo. Estamos estudiando y queremos darle solución también a esos casos que no se le da solución casi en ningún sitio, ¿no? Segundo explican, dende o ente comarcal hai preto de 10 niños de velutina que presentan dificultades para a súa retirada como este de Tragobe. A pesares disto, informan que están a retirar unha media de 14 diarios recorrendo a medios propios.